31 ilustracións, unha por cada día do mes de outubro. Este é o reto proposto polo Concello de Ribeira á mocidade a través do concurso de debuxo Tintubro, baseado no reto de Instagram Inktober. As creacións deberán estar inspiradas nunha listaxe de palabras que xa foi publicada nas redes sociais do Concello de Ribeira. A animar a mocidade a que a que faga algún tipo de actividades, a que vexa que o Concello está contando con eles e a tamén facer unha rede directa a través do Instagram entre mocidade e Concello. Este reto do Tintubro en Ribeira de palabras vai a consistir no que xa dixen, esa listaxe de palabras que sairán. As bases tamén van estar publicadas na web do Concello de Ribeira. Todos aqueles que consigan completar o reto entrarán no sorteo de 3 vales de compra por valor de 75 euros. Todas as persoas que cheguen á fin do reto, é dicir, todas as persoas entre 14 e 30 anos que cheguen á fin deste reto, van a poder entrar nun sorteo que se fará, e vai haber 3 premiados dese sorteo que poderán acceder a un vale valorado en 75 euros para gastar nunha tenda do comercio local que estea adicada a material de pintura e de debuxo. O concurso vai dirixido a mozos de 14 a 30 anos que deberán publicar cada unha das imaxes en Instagram, etiquetando o Concello cos cancelos Tintubro de Ribeira e Xuventude de Ribeira.